os contratos que agora mismo nos está presentando a industria, pois, no meu caso a 27 céntimos, malamente cobren os costes de produción, pero eso sí, firmar o contrato significa aceptar ese precio para un ano. Os costes de produción de calquera explotación están por encima, contrastadamente por encima dos 30 cents. En primeiro lugar, eso non é un contrato, porque ou cando menos non é un contrato negociado, é un contrato imposto. Imposto non sei se solo polas industrias ou porque se un escoita falar á administración, a administración querenos facer entender que é un contrato para ambas partes. Sin embargo, cando falamos coa industria ou cando os escoitamos, porque a nós xa non nos deixan falar moito con eles, eles dinnos que non é que é unha obligación que pon a administración. Entonces, entre a administración e industrias repártense as culpas da necesidade dese contrato, e a parte que nos toca a nós, a parte do produtor, pois sean as culpas de un ou doutro, quen temos que lidiar con eses precios, pois imos ser nós.